Hai xa 8 anos que o adro da igrexa da Guiño loce así de fermoso durante o Nadal. Miguel Abraldes decidiu a petición do alcalde instalar neste espazo público o seu nacemento, que xa en anos anteriores montaba na súa casa. Cando tuve un rapaz pequeno, pois, bueno, a verdad que son bastante navideño, pois facimos na casa un pequeniño, pero, bueno, pouco a pouco sempre se vai aumentando, comprando unhas figuriñas máis, hasta o punto que, cando se puñía no baixo da casa nunha vitrina que había un bar, pero cando saleu Manolo Ruiz de alcalde, propúsome se o montábamos aquí, e dixenlle que sí. Que, bueno, o Consello pon a urna, e máis pon xente a montalo. É un cargo me darlle movimento e todo iso, facer a construcción de casas, pero, bueno, o Consello fai o resto, montalo e máis poñer aquí a vitrina. A dedicación de Miguel, que inviste horas e horas en dotar de mobilidade a estas figuras, converten a este Belén nun espectáculo único. A ver, as figuras cómpranse, pero, bueno, están rígidas, hai que darlle movimento. Ou como dixo eu, hai que metelas no quirófano e darlle movimento. Bueno, o bo que teñen que non se queixan, entón podes cortar e cortar e bueno, e chegas ao momento pois que logras o movimento, que ás veces fallan, hai que volver a cortar, bueno, pero ao momento chegan a funcionar. Destaca a coordinación de movementos entre os carpinteiros e o leñador que con cada golpe de hacha parte o tronco, ou o balanceo do neno Xesús. Pois deste ano destacaría, por exemplo, pois os aserradores ou movimentos das galiñas que están picoteando. Bueno, ou sí, como pode ser tamén pois o carpinteiro, que están os dous compañeiros, un xipillando a madeira e outro martillando, ou o rapaz que está no balancín. O Belén permanecerá instalado fronte á igrexa da Guiño ata despois de Reis. Para os que aínda non tiveron oportunidade de visitalo, recomendámoslle que non deixen pasar a ocasión. Máis de 50 figuras móviles e outras tantas estáticas integran o nacemento da Guiño, que nada ten que envexar o das grandes cidades.